A Corporación Municipal de Ribeira aprobou definitivamente a ordenanza fiscal e o regulamento interno do aparcadoiro do Centenario como paso previo indispensable para a súa municipalización. Os dous puntos saíron adiante nun pleno extraordinario e urxente celebrado este mediodía, cos votos a favor do Goberno Municipal e a abstención do PP. Unha vez entre en vigor o regulamento do réxime interno, o aparcadoiro prestará servizo ás 24 horas todos os días do ano. Incorpora ademais a instalación de puntos de recarga de vehículos eléctricos, atendendo a unha alegación presentada polo PP, a única que non foi desestimada. En canto á ordenanza fiscal, establece unha importante rebaixa das tarifas actuais, roldando os 60 céntimos por hora, así como 4 tipos de bonos para usuarios habituais. A pesar de ter facilitado coa súa abstención a aprobación dos dous puntos incluídos na orde do día, o PP criticou a forma de proceder do Goberno Municipal por ter convocado o seu grupo con tan só 24 horas de antelación. Que vemos que aquí se está facendo todo, como digo, o asalto de mata. Eu non sei se o alcalde se despertou onte con ganas de convocar un pleno ou se xa o sabía a semana pasada e, dende logo, pois, ocultou unha vez máis a información á oposición. O digo porque os informes dos que consta o expediente, tanto do tesoureiro como do secretario municipal, están asinados do día 22, polo tanto do venres pasado, e entendo que o goberno tripartito pois tiña xa coñecemento de que se ia celebrar un pleno. Nos, como digo, nos enteramos onte a 1 da tarde, e hoxe, pois por esa responsabilidade política, imos asistir ao pleno. Os populares criticaron ademais que as propostas sometidas a votación foran prácticamente iguais ás que o seu grupo levou a pleno no mes de maio. Daquela, as tres forzas que agora ostentan o goberno votaran en contra, retrasando o proceso de toma de posesión do aparcadoiro, que propiciou que os administradores concursais iniciasen un procedemento contencioso administrativo fronte ao que o Concello terá que responder. Un regulamento e unha ordenanza que nós xa levamos no mes de maio a pleno, que eles de xeito irresponsable votaron en contra, cando prácticamente o documento é moi parecido, cando ia haber un mes de exposición pública no que se poderían facer pois esas alegacións, o mesmo que fixemos nos neste caso. Houve un mes de exposición pública e o Partido Popular fixo alegacións a ambos documentos. Eles no seu momento non o fixeron, agardaron ao mes de outubro e no mes de setembro enterámonos pois extraoficialmente de que o Concello de Ribeira pois recibe un contencioso do que nós a día de hoxe pois non se nos dou conta tampouco, porque, como digo, pois as formas deste goberno tripartito son completamente opacas e de oscurantismo. Non só as formas, senón que tamén critican o fondo, posto que os populares sinalan que dende setembro que se iniciou o contencioso, o Concello non enviou a documentación requirida polo xulgado, nin tan sequera designou un abogado para levar o caso, polo que están a expensas do que diga a sentenza.